Un dos maiores reclamos do Concello de Sanxenxo son as súas praias. Para o goberno local é unha prioridade a posta a punto dos seus areais para a chegada do verán. A situación do COVID obrigou o equipo de Telmo Martín a tomar medidas para velar pola seguridade. Unhas normas que resultaron clave para a pouca incidencia que a enfermidade tivo na vila durante a época estival. Foron un exemplo de seguridade gracias á labor dos socorristas e os informadores e tamén a xente que se preocupou de ir coa mascarilla. Non hubo que cerrar ninguna playa, non hubo ningún altercado importante. Eu creo que Sanxenxo no verán nas playas foi segura. Para elo, o Concello destinou unha partida de 960.000 euros entre persoal, equipamentos e preparación das praias, dos cales preto dun 30% foron dedicados a medidas anti-Covid. Se compraron 35 cartéis COVID e a limpieza dos baños. A limpieza dos baños facíase 2 veces ao día antes do COVID. Este verán pois pasouse a triplicarse, a facerse 6 veces ao día. Cada hora e media limpiábamos os baños e, a parte de limpiar os baños, tamén se desinfectaban, se prohibieron todos os baños de gel hidroalcohólico e de secadores de man. Vale? A inversión, pois claro, tamén se triplicou. Dende o Concello xa traballan nos retos dos vindeiros anos. Centran os seus obxectivos na obtención da bandeira azul para a praia de Nanín e na rexeneración da praia da Carabuxeira. Vamos a empezar coa rexeneración da playa da Carabuxeira, coa primeira fase, onde se vai a dragar aí e se vai a botar 10.000 metros cúbicos de area. Eu creo que cando este rematada a segunda fase, cos 25.000 metros cúbicos, eu creo que eso estará rematado por o verán que ven. Outro aspecto a destacar na área de medio ambiente do Concello de Sanxenxo son os seus 6 sendeiros recoñecidos como bandeira azul. Outra das metas do Concello é crear unha nova ruta polo litoral da Ría de Arousa dende a Revolta ata o límite co Concello de Meaño.